Xe atopámonos aquí por mor da celebración do segundo día das Galegas nas Letras, que dende o ano 2014 vense celebrando dende a SEGA, unha plataforma de crítica literaria feminista que, citándoa, nace do exercicio de observar un panorama da crítica caracterizado polos silencios das voces das expertas, por lecturas sen explicitación da posición, pola falla de análise crítica dos textos das autoras. Dende a Liga Estudantil Galega, creemos que agora máis que nunca é importante defender o noso, pero máis alá debemos defender as nosas, a todas esas mulleres que se atopan entre as sombras ou que moitos non queren que vexan a luz. A pesar dos atoques que a nosa lingua vende sufrir por parte da Xunta de Galicia, moitas seguimos utilizándoa, defendéndoa e escribindo nela. É moi importante ter en conta a todas aquelas mulleres que a través das súas palabras a perpetúan. Mulleres como Rosalía de Castro, María Mariño, Aurora Marco, Berta Dávila, Begoña Camaño, Chus Pato, Eva Veiga, Francisca Herrera, Lucía Aldao, Pilar Pallarés ou María Xosé Queizán. Ou, por exemplo, a nosa homenaxeada María Victoria Moreno, que a pesar de non nacer en Galiza, quedou namorada dela. A continuación, gustaríame presentar a María Reimóndez, escritora galega e feminista por convicción. María traballa no campo da traducción e interpretación, mas tamén é unha das escritoras máis importantes da literatura galega contemporánea, galardoada co Premio de Literatura Xerais. Hoxe está aquí para inaugurar este acto, en representación de todas as mulleres da cultura galega. Agradecemos enormemente a súa presenza hoxe aquí. Sen máis, animo-vos a todas a participar neste recital feminista, aberto a calquera persoa que queira compartir os seus escritos ou homenaxear as nosas poetas. Moitas grazas. Boas tardes, grazas por estardes aquí e tamén a Liga Estudiantil Galega por organizar este acto que é o primeiro, esperamos de moitos, que celebrará o noso segundo día das Galegas nas Letras e que nace esta iniciativa, como xa se comentou, da plataforma ASEGA que eu hoxe aquí represento. Preparamos un manifesto para presentar a nosa homenaxeada deste ano, pero é importante que se entenda que esta iniciativa parte dunha situación que creo que non necesita moita máis explicación e que en 52 anos de celebración do Día das Letras Galegas só homenaxearon a tres mulleres, ou se homenaxeou a tres mulleres. Entón, nos decidimos tomar, como diría Rosalía, xustiza pola man e organizar pois este Día das Galegas nas Letras este ano por segunda ocasión. O noso manifesto titúlase A Forza da Vontade. Hai lugares onde nos nacen e lugares onde escollemos nacer. Hai familias que nos veñen dadas e outras que creamos para nós. Hai linguas que se nos falan e outras que coa determinación obstinada de quen se quere poñer do lado de que máis o merece, escollemos para nós. Se cadra, o accidente do noso nacemento pode determinar abondas cousas na vida, pero a escolla e a vontade teñen a forza mesmo de cambiar o lugar co que se asociará por sempre o noso nome, a lingua na que se falará de nós, o pobo que ha de celebrarnos para sempre. Esa lingua, ese pobo e ese nome somos neste segundo día das Galegas nas Letras, todas nós segando para recoller as gabelas de María Victoria Moreno. Ela que escolleu o lugar onde vivir cada minuto. Ela que escolleu a familia dos afectos. Ela que escolleu a lingua e a comunidade a que pertencer. Tamén ela que escolleu as historias que quixo contar, aquelas nas que cada unha, como unha gabela única, brilla na súa complexidade, na súa letra diáfana e motivadora. María Victoria Moreno escribiu para todas nós dende o espírito máis abranguente, máis total. Para nosoutras que buscamos nos relatos nenas que nos expliquen a vida nos nosos termos, a nosa idade. Para nosoutras que adolescentes procuramos descubrir o desenlace sen saber que o importante está se cadra no camiño. Para nosoutras que padecemos nos nosos corpos a dor, mas tamén a esperanza. Para nosoutras que queremos saber doutras vidas aparentemente próximas, pero o tempo moi afastadas. María Victoria Moreno representa para nós a forza da vontade fronte á desidia e ao accidente, a decisión consecuente da palabra xusta, e con esa mesma vontade facémola nosa e pertencémoslle nunha celebración a que estades todas convidadas. E agora, se non cae o micrófono, vou ler un poema de María Victoria.
As miñas as grelaron en palabras e perseguín a luz descoñecida que ateigaba a distante boca noite da lúa fuxiría. Alguén chamou por min desde as estrelas. As miñas as grelaron en palabras e descubrín ronseis de luz espida, fragantes como as rosas que guiaban os eidos da armonía. Alguén chamou por min desde as estrelas. Bueno, este poema é meu. Espero que vos guste. Son como un peixe camiñando, non sei, ou como unha ovella dicindo que teño frío. Son un poeta analfabeto e un intérprete mudo. Síntome árbore en outono, só cando che miro, e ás veces incluso o son. Mágoa que ti sexas castelo e eu terra ensanguentada. Son un neno con un vestido lila e unha nena sen bonecas. Soncha pedra coa que sempre te vas tropezar. Soncha feminazi que che dá noxo. Mágoa de corpos mal aproveitados. Vou ler, xa que estamos homenaxeando a María Victoria Moreno, vou ler un pequeno fragmento dela que se titula Xa non teño medo. Eu durmo na bufarda porque son malo, porque esperto de noite e porque falo. Mais mamá dixo que podía chamala de ser preciso. Aunque os primeiros días pasei ben medo, coas sombras, cos ruidos e co silencio, souben a xiña, que a noite é unha festa, moi divertida. Cando a nai mata as luces, nace un silencio, que é redondo e escuro, mas non dá medo. Compre a facerse, e as faíscas e as voces logo aparecen. O reloxo da sala óese ao lonxe, e eu agardo entre as sabas, que cante as 12. Para que saian os diabriños que viven na miña casa, no armario máis pequeno. Teño 3 gatos, un canciño de seda e 10 lagartos. Dormen de día e polas noites traman 1000 ousadías. Pois eu agora vou recitar un de Pilar Cebreiro, A miña lingua. Falo coa miña lingua irada, coa rabia de abrete manos ollos, coas palabras farrapos culpantes de tanto ladroicio, coas vaguas, o ferro, o veneno, a auga turba, a lama dos pozos sen peitoril nin dono, a fereza dos cazadores doutrora, os que amasaban falcós e miñatos, coa fala dos saqueadores de ereixas, a lingua maldita dos asasinos, dos saltadores de camiños, de todos os bandoleiros sen perdón e dos guerreiros mercenarios. A fala muda dos pobres de pedir e dos guerreiros a favor dos pedir e dos cas escorrestados da lareira. Falo coa miña fala vagamunda, cos berros das mulleres no parto, coa voz de cada condenado deste mundo, de cada exiliado da vida. Falo un tempo a fala dos amantes, falo pros amantes máis que nada, e para todos os que, por causa do amor, sofren e calan a súa desdita. Falo a fala dos poetas que están mortos, coas súas mellores palabras, coa súa palabra esquencida falo, coa voz a mantiña dos irmãos benqueridos, coa bella pregalla que levo escrita no sangue, desde hai tanto e que foi inocente un día. Estreitamento da calzada, de Rosalía Fernández Rial. As brumas do teu lado oscuro, estreitan o asfalto que viste a estrada, ningún matiz nega o negro, a vía vai estrangularme. Así que guindo luces longas e intento pescar residuos do que fomos. Dúas fantasmas zoando tangos sobre autopistas de nubes. Mísil dun asubio ceibe entre temporais, sen áncoras. Furacán letal, presente, no presente, medo, medo negro, as ciclosénesis que bailábamos. Vou ler un poema propio. Tic-tac, tic-tac, quédanos un longo camiño, pero somos donos do destiño. Tic-tac, tic-tac, o vaivén das agullas intrépidas non cesa e non agarda ninguén. Tic-tac, tic-tac, os cobardes son soños divididos, xebrados valen moito menos. Tic-tac, tic-tac, os valentes son os que choran coa face desprovista de máscara. Tic-tac, tic-tac, o vento berra e nos eleva cara ao futuro. Silencio, eco, é o noso destiño, nós non somos escravos do tempo nin do mar profundo. Vou ler un poema de María Remoíndez, Moda galega reludet. Unha muller declara na tele que operou a cona porque o cirusán lle ofereceu de oferta.
ao ser unha técnica nova. Antes diso, xa opirara as tetas, como non, e os beizos, se cadra algo máis. Logo remata dicindo con orgullo que o cu é seu. Alguén dá máis no debate natureza contra ciborg? A mocidade está, de María Reimonde. A mocidade está sobrevalorada. Só así se entende tanta liposucción e estiramento. Mentres unhas estiran a cara, outras estiramos o brazo para dármonos as unhas as outras a man. Un poema de María do Cebreiro que se titula Poesía erótica. Coa intelixencia, agora, non coas mans. A loita, ás veces, gáñase na mente. As mulleres escriben. O poema ten corpo, o amor non ten medida. Ninguén falou de amor neste poema. É difícil seguir despois da actuación de Mariña. Vou ler dun poema de Lupe Gómez Harto. Chámase Proceso de Despoboación Rural. Xogo coa pelota contra a parede. Tiro-a e devolveu-me mil veces. Así fajo de terce a tarde. Estaba soa na eira. E saquei o xersei e púxeno sobre as pedras do reo, pechado, pero estaba ali, verde, como un gran océano. Bueno, eu vou ler un poema de Rosalía de Castro, un dos máis míticos de todos. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales, tornas facéndome mofa. Cando máxino que sida, no mesmo sol te me amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Si cantan, esti que cantas, si choran, esti que choras. E és o marmurio do río, e és a noite, e és a aurora. En todo estás e ti és todo, pra min e en min mesma moras. Ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Ben, vou ler un poema de Rosalía de Castro de Cantares Gallegos. Vinte unha clara noite, noitiña de San Xoán, poñendo as frescas ervas na fonte a serenar. E tan bonita estabas, cal rosa no rosal, que do orballiño fresco toda cuberta está. Por eso, enamorado, con manso suspirar, os meus amantes brazos boteiche polo van. E ti con dulces ollos e máis dulce falar, meiguiña me embocastes en prácido solás. As estreliñas todas que aló no espaso están, sorrindo nos miraban con suave claridad. E foron aí testigos daquel teu suspirar, que o meu correspondía con amoriño igual. Pero despois con outros máis majos e galáns, máis non que máis te queiran, que haber non haberá. Tamén, tamén, meniña, soupeches praticar a sombra dos algueiros cabo do Romeiral. Por eso eu che cantaba, en triste soledad, cando hai de min te vía con eles parolar, coida miña meniña nas prácticas que das, que donde moitos cospen, lama fan. Que triste hora te vexo, que triste nena estás, os teus frescos colores donde meniña van. O teu mirar sereno, o teu doce cantar, donde meniña donde, coitada toparás. Xa non te vin meniña na noite de San Xoán, poñendo as frescas ervas na noite a serenar. Xa non te vin fresquiña cal rosa no rosal, que muchadiña estabas de tantos aloucar. Hora de dor ferida buscando un riña vas, a un riña que perdeches máis quen xa devolverá. Eu ben, miña neniña, ben xa quixera dar, que aquel que ben te quixo, doise de verte mal. Mais anque dire ou diga que limpa nena estás, respóndeme sorrindo por se debín burlar. Ben sabes, farruquiño, farruco do Pombal, que donde moitos cospen, lama fam. Pois eu vou ler agora un poema moi curtiño de Marica Campo que se titula Pois que todo que arde de ben cinza. Pois que todo que arde de ben cinza, ardamos máis aínda pese á morte, e sexa cinza, cinza namorada, e escura primavera dende o fume. Talvez a eternidade non exista para os que miden a rota da prudencia, para os que coutan a dimensión do bico, para os que marcan o ritmo do latexo. Sexa a loucura, o berro, a gargallada, sexa o abraio, sexa o terror da noite, sexa a morte, xa que é o precio da vida, sexa a cinza, xa que é herdo do lume.
María Reimóndez, do libro de moda galego. Resulta sumamente difícil establecer un diálogo cando a outra parte non fala, ordena. Bueno, eu vou recitar un poema que se titula Highway to Heaven. Na autoestrada quedan marcas de curvas imposibles, liñas vacilantes que acaban directas contra a mediana, como quedaría a miña beleza de espiga, tronzada e sangrante contra o cristal do parabrisas, o cal sería o estado exacto dos meus peitos, que xa non caerían, nunca máis. Cápsula de só, entre isto e nada, un minúsculo movemento, un descoído, unha parva regandixa de azar e o sonrosado peso dos meus osos contra a cuneta. Unha volvoreta de frío atravesa o paso. Os meus ollos quedan prendidos do seu salto e teño sorte. Un, dous, un, dous, un, dous. Se neste preciso intre cruzase polo meu carril o máis ínfimo malfado e a miña moza fortuna saltase polos aires, ninguén vería nada de turbio ou sospeitoso na rutilante beleza do meu cadáver sobre o arcén. A autoestrada de noite parece un videoxogo. O negror máis opaco non me trabuca. Como unha intermitencia, a miña xuventude unha liña de cocaína que ás veces se torce. Detrás da miña órbita excitan os volantes e acelero tan rápido como a este verso se lle vai a vida. Vou ler un poema que se chame Esta baixe, aquela baixe, do libro Moda Galega de María Reimóndez. Esta baixe e aquela baixe, e todas, todas se van. Cidade, quedas sen tendas e nos seus espazos a desesperanza de non saber vivir sen mercar.